moi bo día a todas e todos. Grazas por estar aquí neste emotivo, intensísimo acto que comezou coa interpretación por parte da Real Banda de Gaitas da peza Alborada de Ourense e que vai a seguir a continuación precisamente coa Real Banda de Gaitas que vai a interpretar a marcha do antigo Reino de Galicia. Cando queira. Moi ben, pois, como dixen antes, bons días e moitas grazas a este non é un acto máis. Este, sin dúbida, unha das ocasións non só no mandato, sino que penso na historia desta institución realmente motívase cun fondo barniz galeguista. E estamos aquí e agradezo moito a presencia do Secretario Xeral de Política Lingüística por parte do Goberno autonómico, do subdelegado do Goberno de España, dos alcaldes do Consorcio dos Peares, ese Peares natal onde o noso protagonista viu a luz por primeira vez, os representantes das entidades culturais e fundacións literarias do eido da cultura non só en Ourense, sino tamén en Galicia, por suposto os componentes da Corporación Provincial, a todos os grupos políticos que están aquí representados, os nenos do Colexio Padre Feijóo Zorelle, que tamén van a ter un momento importante de participación, e a todos os que nos están seguindo a través da páxina web da Deputación nesta retransmisión en directo. Volveu Rodolfo Prada. Volveu Rodolfo Prada a Ourense e a Galicia coa súa dona, con Manuela Fraga de Prada, e volveu porque se cumplen os dous requisitos que dixo en vida que terían que coincidir para ese retorno. Primeiro, que houbera democracia, e segundo, que Galicia tivera goberno de seu. Son unha realidade, ambos os dous condicionantes, e estamos hoxe aquí na sede do Goberno Provincial de Ourense para recibir os seus restos. Me acompañan e van a intervir tamén neste acto María Elena Prada, a neta de don Rodolfo e de Manuela Fraga de Prada, Francisco González, que é o presidente da Asociación Cultural Rodolfo Prada Chamochín, unha asociación que foi quen de manter viva a súa memoria e que hoxe ten que ser, non podía ser de outro xeito, protagonista neste acto protocolario. Luís González Tosar, o presidente do Centro PEN de Galicia e membro do xurado de Ourensanía, acompañado por Pablo Pérez, o deputado provincial, que foron os dous que foron encargados de traer os restos de Rodolfo Prada. Eu quero darlles a benvida a todos. Me esquecía do Partido Galeguista, ese partido galeguista, o que non só pertenceu, sino que fixo máis grande en toda América Rodolfo Prada, o partido no que militaron Castelao, Vicente Risco, Xaquín Lourenzo, etc., etc. Quero agradecerlle que estén aquí e que trouxeran esa bandeira de Galicia, que é unha peza, é un tesouro para o Partido Galeguista, que lles entregaron en México e que ten acompañado os restos mortais de presidentes anteriores do Partido Galeguista. Moitas gracias por estar aquí neste momento, como dixen antes, absolutamente emotivo. O acto consiste nunhas intervencións, vai estar durante varias semanas acompañando nesta sede do Goberno Provincial os restos de Rodolfo Prada. Estamos a falar dunha persona que todos coñecemos,
existe tamén un libro de condolencias para que calquera que poida acercarse durante os próximos tempos á Deputación e quera renderlle homenaxe a este insigne galeguista o pode facer e deixar constancia da súa adicatoria por escrito. E isto todo hai que agradecerlo, por suposto, á familia, hai que agradecerlo á asociación e tamén no seu momento cando o xurado de Ourensanía fixo un chamamento para recuperar da memoria a todas aquelas persoas ou a persoas que, malia a súa impagable labor a prol de Galicia, pois atopábanse no esquecemento. E o que facemos hoxe é visibilizalo. Estamos nun momento, como dixen antes, verdadeiramente emocionante, pero un momento de ledicia porque se cumpriron as dúas cuestións que proclamaba Rodolfo Prada e recibimos hoxe aquí no edificio na sede do Goberno provincial. No ano 16 comenzamos con esta homenaxe permanente que non terá fin a Rodolfo Prada, cun acto nos Peares. O 3 de novembro do 17 fixemos tamén outro acto con outra neta de Rodolfo Prada nos Peares. Ali dixemos que instalaríamos un busto conmemorativo da figura de Rodolfo Prada, feito por Manuel Buciños, e fai menos dun mes, o 5 de novembro, pois tivo lugar esa inauguración coa asistencia do presidente da Xunta de Galicia. Foi ese día, o 5 de novembro, cando María Elena Prada, na súa intervención, pediu que se repatriasen os restos deste patriota ourensán e, querida María Elena, pasaron 16 días e fíxose realidade logo da nosa estancia na Argentina. Ela dixo aquel día: chegou o momento de trasladalo dende o Panteón do Centro Galego na Chacarita, en Bos Aires, a súa terra nai. Hoxe está na súa terra nai. Vivimos unhos días na Argentina realmente emocionantes e teño que salientar un especialmente, que foi a entrar de novo na compañía de Luís Tosar e de José María Vila Alén, que é o presidente do Centro Galicia en Bos Aires, as que eran as instalacións do Centro Ourensano. Subir as mesmas escaleiras que Castelao e Rodolfo Prada subían todos os días, estar nos seus despachos, ese centro de galeguismo, de pensar nesa patria a que en Castelao definiu sempre en Galicia. Galicia é 12 de formas porque é moi forte de entrañas. Hoxe neste acto se dan cita as dúas cuestións: as formas, o acto protocolario de recepción dos restos, e as entrañas, que significa a obra e o compromiso de Rodolfo Prada durante toda a súa vida e toda a súa traxectoria. Está embandeirado en azul e blanco, como falaba Castelao tamén nese discurso Alba de Gloria, tan recordado estes días de vixente actualidade por o que se está a facer en Santiago por o Consello da Cultura Galega. E gustaríame repetir unha frase dese discurso. Dice que a Galicia nadie puede sentirla como nosotros los emigrados, porque en tal día como este reviven los recuerdos acumulados y con la gran distancia se agranda el prodigio de la patria. Esta é, sen dúbida, o cerne fundamental desa unión, desa vinculación que sigue existindo entre a Galicia real, a Galicia territorial e a Galicia ideal, que foron quen de construir tantos e tantos galegos, con guías como Castelao e coa axuda inestimable do seu gran valedor Rodolfo Prada Chamochín, a quen hoxe honramos aquí. Por eso, moitísimas gracias a todos vostedes por estar aquí. Moitísimas gracias aos que se acheguen nos próximos días, nas próximas semanas, a este edificio da Deputación Provincial. Dicir que tamén nesa viaxe a Argentina conseguimos co Centro Galicia de Bos Aires que as últimas semanas que pase o cadro a derradeira lección do mestre de Castelao en Galicia sexan aquí en Ourense, porque a historia dese cuadro, desa obra pictórica, está moi ben sellada a Ourense, directamente vinculada con Rodolfo Prada Chamochín, e vamos a ser capaces, no momento en que eso sea realidade, estamos a falar de marzo de 2019, de ter conxuntamente a exhibición da obra pictórica, o cadro de Castelao, a derradeira lección do mestre, e o seu carón os restos de Rodolfo Prada. Xuntaremos a Rodolfo Prada e a Castelao en Ourense. Moitísimas gracias por estar aquí. Moitísimas gracias.
E agora corresponde o turno para os máis novos, para os nenos do Colexio Padre Feijóo, a quen lle agradecemos que estén aquí, que van a proceder a ler uns parágrafos de Sempre en Galiza, de Castelao. Sempre en Galiza, como saben, considerada a Biblia do galeguismo, que se publicou por primeira vez en 1944 pola editorial As Burgas, que tiña a súa sede no centro ourensán e onde estaba Rodolfo Prada como protagonista indiscutible. Cando queiran, teñen a palabra. Algúns homes galegos tamén andan a falaren dun idioma universal, único para toda a nosa especie. Son os mesmos que buscan a perfección baixando pola escala zoolóxica. Deixan sentiren envexa das formigas e das abellas. Mais eu dígolle que a variedade de idiomas, coa súa variedade de culturas e o signo distintivo da nosa especie, o que nos fai superiores aos animais. Vela aí vai a demostración. Un can de Turquí auvea igual que un can de Dinamarca. Un cabalo das pampas argentinas rinche igual que un cabalo de Bretaña. E sabedes por qué? Porque os pobres animais aínda están no idioma universal. Un idioma non nace pola vontade xenial dun grupo de homes, nace pola predisposición psicolóxica dun pobo que en condicións históricas favorables crea unha cultura e a súa correspondente maneira de expresión, porque un idioma é o corpo sensible dunha cultura. É todo atentado á lingua peculiar dun pobo, representa un atentado á súa cultura peculiar. Galiza, como grupo étnico, ten dereito a dignificar a lingua que o seu propio xenio creou, porque é unha lingua capaz de enicarse cos povos de fala portuguesa, porque non ten outra mellor para expresar os seus sentimentos, e porque perdéndoa xa non lle quedaría ningunha razón de existir. Se Galiza non reclamase a oficialidade do seu idioma e o dereito a usalo como lingua vehicular do enseño, podería presumir de capacitación política para rexir a súa vida? Porque a conciencia da propia personalidade e os ancellos de salvar a imponderable riqueza do seu espírito son a garantía moral que Galicia ofrece para merecer a liberdade. A impermeabilidade do noso espírito resistiu ás acometidas esterilizadoras do sistema uniformista, pero é indubidable que os signos espirituais da nacionalidade galega puderon morrer asimilados. E non podía morrer... O que non podía morrer era a terra, signo permanente da nación, porque por moito poder que o Estado centralista tivese, sempre resultaría impotente para convertir o noso territorio en planura castelá. E quedándonos a terra non nos mataban a posibilidade de revivir, porque a terra é a fonte da vida. Ela fainos a súa semellanza con terra, pedra e auga, que son carne, oso e sangue do noso corpo. Ela fainos entristecer no outono, chorar no inverno, surrir na primavera e gargallar de delicia no verán. Todo como ela. Moi ben, moitas grazas. Convido agora a María Elena Prada, a neta de don Rodolfo, a que nos dirixa unhas palabras. María Elena. Buenas tardes a todos y a todas. Yo quiero que ustedes comprendan que yo viví con mi abuelo y mi abuela durante 12 años. Después de la trágica muerte de mi madre cuando yo tenía 5 años. Y fui fiel testigo de el inmenso trabajo que hizo él por su patria, por Galicia.
Bueno, estoy muy emocionada, no puedo seguir hablando. Como diría mi abuelo, Terranosa y su hermano Castelao. Interven a continuación don Francisco González, o presidente da Asociación Cultural Rodolfo Prada Chamochi. Bos días a todos e a todas. Vou a ver se hablo isto. Sin lugar a dúbida, un día emocionante. Non sei se podrei rematar co que pretendo dicir. Hoxe é un gran día, un día histórico, un día solemne para todos e todas as ourensáns, e, por suposto, para todos e todas os pearenses. Pero se onte foi un día solemne, máis sublime foi o día de onte, o de onte, cando o presidente me comunica que as cinzas de Rodolfo Prada e a súa dona están voando cara a Ourense. Nese intre embargou unha emoción e a ledicia, e os meus ollos brotaron unhas bágoas que non puiden conter. Traicionado por o subconsciente, para agradecerlle ao presidente o que estaba a facer, chameille Xosé Luís, pero o meu consciente lembroume que unha asociación como a nosa, con preto de 40 anos de actividade cultural viva, era gracias ao traballo de todos os seus socios e socias. E, por suposto, o apoio incondicional e institucional do expresidente da Diputación, don Xosé Luís Baltar Pumar. A Asociación Cultural Rodolfo Prada, única asociación no mundo que saibamos, que leva o seu nome, nace no ano 1982 e pretende ser eminentemente cultural e galeguista, seguindo, como non podía ser de outro xeito, o magisterio e o legado que nos deixou Rodolfo Prada, un nome que é un símbolo, que é todo un símbolo para todos os veciños de Os Peares. Don Rodolfo Prada foi un pilar fundamental na vida de Castelao. El foi o seu protector, promotor, albacea, amigo, confidente, etc. Foi sempre unha persona conciliadora, un home de consenso, hasta tal punto que Castelao, no ámbito cariñoso e íntimo, chamáballe o Zurcevirgos. Rodolfo Prada foi un galeguista convencido, a alegría porteña, o desenfado e, por suposto, a palabra clara. Despois de todo isto, pensar que en pouco máis de 2 anos, como decía anteriormente o presidente, fomos quen de poñer en marcha os proxectos propostos por a Asociación Cultural Rodolfo Prada, como foi a repatriación dos seus restos, o premio Rodolfo Prada e a colocación do monumento a Rodolfo Prada, daquelas parecíanos unha utopía, hoxe é todo unha realidade. Cando a principios decía que é un día histórico, sin lugar a duda que é un día histórico, pero agora, sin medo a equivocarme, diría que tamén é un ano histórico. O día 5 de maio entregouse o primer premio no Pazo de Trasalba, Premio Rodolfo Prada, ao mellor xestor cultural. O día 5 de novembro inaugurouse o monumento a Rodolfo Prada e hoxe, día 21, estamos na recepción dos restos mortales de Rodolfo Prada. Agradecer a súa neta, María Elena, que nos facilitou moitas cousas para que hoxe este aquí o noso amigo Rodolfo Prada. Agradecer á Diputación a laboura feita hasta ahora, e aí están os feitos, que en menos de 2 anos fomos quen de poñer en valor a dimensión cultural e política
dun dos galeguistas máis importantes que pariu esta terra. Por fin podremos disfrutar de don Paradita, ou Buena Pulma, como lle chamaba no Centro Galego de Bos Aires. E, para rematar, darlle a benvida á túa terra. Benvido á túa terra, Rodolfo Prada. Gracias. Moitas grazas, presidente. Dentro de todos esos proxectos que puxemos en marcha estes anos, o que anunciamos o pasado 5 de novembro, que tamén debe deixarse caer neste acto, que é a adquisición do inmueble onde naceu don Rodolfo Prada nos Peares para destinalo a Centro de Interpretación do Galeguismo. Iso foi unha proposta que lanzamos co presidente da Xunta o pasado 5 de novembro e que tamén é unha forma de perpetuar esa homenaxe interminável que debemos rendirlle a Rodolfo Prada. Intervén agora o presidente do Centro PEN de Galicia, don Luís González Tosar. Señor presidente do Goberno Provincial de Ourense, señor secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, señores deputados presentes, representacións, alcaldes, amigos e amigas. Creo que está neste acto solemne máis que manifesta a vontade, pero eu que coñecín a Rodolfo Prada contando eu 15 ou 16 anos, el 70 e moitos, preto dos 80, interpreto de alguma maneira o seu espírito, o seu mandato, e quero comezar dicindo que en Ourense, o 7 de novembro de 2018, suscribiuse este documento no que dona María Elena Prada Allende, fornecida por un poder que lle brindan os seus irmáns, pois autorízame a min a facer as xestións oportunas para que as cinzas de seu avó regresen ao sitio onde naceu. Este documento foi autentificado pola escribana, que como lle chaman na República Argentina os notarios, María Juana Eguimán, e grazas a este documento puidemos Pablo Pérez, deputado provincial e quen lles fala, facer as xestións oportunas e tamén poñer ao día os emolumentos, os estipendios que establece o Centro Galego, non por Rodolfo Prada, que estaba exento de todo tipo de pago de tasas, si polo resto de familiares, a propia nai de María Elena que ali quedou no nicho familiar. Por lo tanto, todo se fixo con luz e taquígrafos, que ninguén teña a menor dúbida. E se a ten, pois temos os documentos ao dispor de calquera. Foron uns días de moita emoción, de moito esforzo tamén, por que non dicilo, e de
satisfacción por conseguir o obxectivo marcado. E aquí está Rodolfo Prada, aquel neno que naceu a finais do século XIX nos Peares, aínda que a súa familia non era de Ilí, era de Santa María de Melias, e que procuraban aquel matrimonio, seu pai e súa nai, o progreso, buscaban o progreso, e o progreso era o ferrocarril, e o ferrocarril pasaba e sigue a pasar polos Peares. Esta familia tivo unha circunstancia tráxica, un terrible incendio que os deixou na máis absoluta miseria, e acordaron trasladarse todos, pais e fillos, á República Argentina. No ano 1910 chegan, despois de 18 días de navegación, ao porto de Buenos Aires, e desde Buenos Aires continúan camiño en tren ata Mendoza, a cidade de Mendoza, onde a nai de Rodolfo tiña un irmão xa establecido e onde asentan para iniciar unha nova vida. Rodolfo Prada inicia ali unha andadura de traballo, de sacrificio, e tamén marca os obxectivos que todo emigrante anceia: prosperar. Gracias a traballar e a estudar pola noite, quita a titulación de perito mercantil, o que sería agora perito mercantil, e comeza a traballar no Banco Anglo-Sudamericano como empregado moi baixo, e pola súa rexa vontade acada a consideración dos seus xefes, pola súa valía, e trasládase no ano 18 á cidade de Buenos Aires como empregado cualificado desta banca. Aí é onde el, con outros amigos e paisanos, comeza a facer Galicia. Primeiro, na fundación da Casa de Galicia, que é, entre todas as institucións, é a decana. Inmediatamente conecta co galeguismo interior, sobre todo co grupo Nós, nos anos 20, aí están as súas cartas, e será o principal iniciador das Irmandades da Fala na República Argentina. Peta porta por porta, convoca, reúne, organiza, e o home verdadeiramente dedicado e prolixamente dedicado á idea dunha Galicia dona dos seus destinos, e que está albiscando, dando os seus primeiros pasos, as súas primeiras pegadas na política e tamén na cultura. Rodolfo Prada, xunto con Ramiro Isla Couto, constitúen a Asociación Protectora da Real Academia Galega no ano 1920, e envían varias remesas de diñeiro destinadas a que a Academia, presidida por don Manuel Murguía, poida desenvolver
as súas actividades, poida facer publicacións, poida darse a coñecer. O propio Manuel Murguía, presidente da Academia e patriarca das letras galegas, home de Rosalía, é quen propón a Rodolfo Prada como membro correspondente, xa que residía fora do territorio de Galicia. E de aí en diante, en todo está, en todo participa e en todo ten un papel determinante, é o motor do galeguismo. As cinzas de quen hoxe regresa á patria non son as de calquera paisano, por moi destacado que sexa, son as cinzas de alguén que tivo a conciencia clara do que Galicia debía ser. A idea, como dicían os da súa xeración, a idea dunha Galicia autónoma, dunha Galicia dona dos seus destinos e dunha Galicia próspera, dunha Galicia que avanzase. Rodolfo Prada, nas circunstancias máis tráxicas da historia, nos momentos máis difíciles, foi, como xa se dixo aquí, a persoa sensata, a voz máis pactante, a menos estridente, e percorreu toda a América. Aí están as cartas, facendo galeguismo. A América toda, esa inmensidade de continente que vai desde a Patagonia ao Canadá e desde o Brasil a Perú, recorreuna naqueles anos 50, despois da chegada de Castelao a Buenos Aires, un feito no que non podemos deixar de mencionar a participación de Rodolfo Prada, porque Castelao, que non está en España no final da guerra, ao final da guerra, ao fin da guerra civil, está el nos Estados Unidos, en Nova York, antes xa estivera en Cuba, facendo difusión, facendo propaganda a favor da República, e Castelao ten dificultades. Castelao non vai a México. Teremos que preguntarnos por que non vai a México, como van outros persoeiros republicanos. E Castelao non pode quedar nos Estados Unidos, nin tampouco en Cuba, nin noutros países, pero sí Castelao quere ir a Argentina, onde estivera de rapaz, onde se criara el e onde naceran as súas dúas irmás. Ese desexo de Castelao de establecerse como exiliado na grande urbe porteña, que no cumple é Rodolfo Prada. Rodolfo Prada é o encargado e é o que asume esa responsabilidade de que Castelao teña un exilio digno. E Rodolfo Prada xa era amigo de Castelao antes do ano 1940, porque Rodolfo Prada ven no ano 31 a constitución do Partido Galeguista a Pontevedra, e aproveito para agradecer aos irmãos que están hoxe aquí presentes e que trouxeron a bandeira que cubriu
a tantos outros irmãos. Polo tanto, a amizade entrañable, a correspondencia entre Castelao e Prada é fundamental para reconstruir a historia do galeguismo. E creo que nesta liña imos continuar aportando documentación, aportando unha serie de libros dos que estamos faltos e que demostrarán que a figura de Rodolfo Prada é moito máis que emoción, é moito máis que sentimento, é moito máis. A figura de Rodolfo Prada é organización, e a organización é fundamental en calquera actividade pública como el tivo, tanto sexa na clandestinidade como el tivo que facelo, con innumerables viaxes que fixo ao interior de Galicia, valéndose da súa condición de xerente xeral dos laboratorios do Dr. Andreu, convocado pola súa empresa, viña a Lisboa e de Lisboa entraba por Galicia sempre e ia a Barcelona aos cometidos que tiña de tipo empresarial, pero ao mesmo tempo era o enlace co interior. Foi el o que convenceu a moitos que xa non están neste mundo, a Ramón Piñeiro, a Francisco Fernández del Riego e a outros irmãos que non vían con vos ollos, polo menos non entendían, non é que non viran con vos ollos, non entendían a creación do Consello de Galiza. E quero rematar precisamente con esa faceta. Rodolfo Prada tivo moi claro o modelo de Galicia que quería. Rodolfo Prada fixou uns parámetros políticos, defendeunos e traballou arreo para que eses parámetros se cumpriran. Non era un independentista. Non era un independentista. Sufriu os ataques dos independentistas. Pero como era unha persoa de conviccións moi firmes, non lles deu creto, seguiu o camiño. Era un nacionalista, claro que o era. Cría nunha Galiza nación cultural de todos os galegos, dos de dentro e dos de fora. Ese era o seu credo ideolóxico. Era un católico practicante, velai tendes a cruz que trouxemos de alá, que era que cubría o seu cadaleito, era un demócrata, era un home de ben, un home bo e xeneroso, como figura na dedicatoria que Castelao lle fixo, non a él, senón o irmão Laureano Pereira, outro gran ourensano que traballou con Prada no centro ourensán, que era o epicentro. Era o epicentro da actividade política. A partir de 1940, coa chegada de Castelao, o galeguismo refúxiase no centro ourensán. O galeguismo político, non representado por expreso desexo de Castelao polo Partido Galeguista que actuara durante a República e que fora masacrado algúns dos seus dirixentes como Alexandre Bóveda, senón a través da
irmandade galega. A irmandade, o sentido da irmandade. Un sentido, un sentimento e unha estrategia que aínda é válida nesta Galicia de 2018 que recibe as cinzas de Rodolfo Prada. Arredor desa estrategia de irmandade, de solidariedade, de unión, eles fixeron o que puideron, o que lles permitiu o seu momento. A partir desas mesmas ideas, nós, galegos e galegas deste tempo, creo que tamén podemos construir un futuro mellor. Cada un coas súas ideas políticas, pero irmanados no máis profundo que é o sentimento de Galicia que nós, os que estivemos estes días en Buenos Aires, comprobamos en todo, dos pétalos da rosa e nas espiñas da rosa, que tamén están aí, nos graves problemas que teñen os nosos irmãos de Buenos Aires. E que estou seguro que afrontarán si nós queremos que eses mesmos problemas sexan parte nosa e colaborar, pois lograremos o soño de Rodolfo Prada e de tantos outros que é a Galicia ideal. Moitas gracias. Moitas grazas, Luís. E antes de rematar este acto coa interpretación do himno galego, vai a pechalo, ni máis ni menos que a voz de Rodolfo Prada, nunha grabación que me fixo chegar hai varias semanas Afonso F. Monxardín, de 1951, e no primeiro aniversario da morte de Castelao, que, como sabe, morreu o 7 de xaneiro do 50, e na emisora Radio Carve de Montevideo. Escoitemos, pois, a Rodolfo Prada. Os galegos de Buenos Aires, os galegos de Montevideo e todos os galegos do mundo, estamos hoxe cos corazóns a latexar en conxunto, a latexar fondamente anguriados pola croudel dor que nos xungue en irmandade patriótica. Hoxe se cumpre o primeiro aniversario do pasamento á inmortalidade do ilustre presidente da patria galega, porque en todos os fillos de Galiza, aínda nos desleigados e protervos, había conciencia viva de que era o que significaba Castelao. Na mesma hora de morrere, deus o milagre de que seu nome, o nome de Castelao, adquirise lumiosa categoría de símbolo e que súa figura acabase de dimensións históricas. O milagre explícase porque Castelao pechou unha época de negror para Galiza e abriu a época fulxente da súa liberación espiritual. Denantes do advenimento de Castelao, a nosa terra era un angurioso esmorecemento que lle viña de séculos. Após de Castelao, pola lucencia do seu xenio, polo doaire e a forza da súa arte, polo acervoamento do seu patriotismo, pola honradeza e os sacrificios do seu vivir, a nosa terra espreguitou. Co lápiz prodigioso meteulle polos ollos a traxedia do seu asoballamento espiritual e o atristuramento da magoante realidade económica. Ca verba quente e lumiosa espetoulle no sentimento a orgulleza da súa lengua e a sagra obriga da redención. Ca pruma aguzada afondou nos seus problemas e burilou o libro sempre en Galiza, Biblia guieiro da galeguidade. Con todo elo, a patria Galiza alentou, se ergueu con azo e botouse a camiñar con pulos cara ao reconquerimento da súa plena personalidade histórica e das súas libertades.